Por 14º ano consecutivo, Noia Histórica organiza a Feira do Comercio. Este venres, ás 5 da tarde, abrirá as súas portas no pabillón municipal Agustín Mourís, con un total de 24 establecementos participantes, un número lixeiramente superior ao de anteriores edicións. O esquema deste ano pois é prácticamente idéntico ao dos últimos anos anteriores, non? Donde sí que hubo un cambio de distribución que pareceu que melloraba considerablemente a visibilidade da feira, digamos, de cara ao público, entón se mantén esa estructura como dunha plaza central, e este ano incrementanse un poquinho os expositores respecto do ano pasado, habendo 24 expositores, como sempre de distintos sectores, aínda que principalmente moda calzado, pero hai outros sectores, e, bueno, pois nada, co afán de que a xente veña a participar. Coa iniciativa comercial colabora tamén o Concello, que ve nela unha boa fórmula para a dinamización do comercio local. Estas iniciativas deste tipo que intentan promover un pouco a dinamización do noso comercio sempre son positivas e sempre son esperadas e esperamos que sexan produtivas para os nosos comerciantes. E todas as iniciativas que se fagan sempre son benvidas porque en estes momentos tan complicados, convulsos, por decirlo de alguma maneira, pois todo o que se faga benvido sexa e esperamos que teña moito seguimento tanto polos veciños como polos veciños da contorna. A feira manterase durante toda a fin de semana aberta cun horario ininterrompido. O sábado de 10:30 da mañá a 9:30 da noite e o domingo de 10:30 ata as 9. Este ano contarase tamén con servizo de cafetería e unha ludoteca infantil, con obradoiros e hinchables para os máis pequenos. Dende a patronal local agardan contar co mesmo éxito de público e de vendas de edicións anteriores.